القسم الانجليزي الحقونا والا فقدتمونا الحقونا والا فقدتمونا لانه الان احنا في حاله اصبحنا تحت الصفر Esta noite o Estado de Israel abordou de maneira ilegal e nun acto de piratería a terceira flotilla de liberdade en aguas internacionais, capturando e detendo os tripulantes do Marian, o barco principal da flotilla composta polo Marian e tres buques de apoio onde viaxaban un total de 47 persoas de case 20 países, entre eles a cidadá galega Ana Miranda. Esta flotilla tiña por fin mostrar a solidariedade internacional co povo palestinano e en concreto cos case 2 millóns de habitantes da faixa de Gaza, rompendo con esta viaxe o bloqueo ilegal e inhumano que sofre o porto de Palestina e demandando a súa apertura. Os tripulantes da flotilla viaxen agora retidos e incomunicados polas forzas armadas israelís até o porto militar de Ashdod, onde serán reducidos e conducidos a un centro de detención. Demandamos do goberno galego, do Estado español e da Unión Europea a salvaguarda dos seus dereitos, o respeto á súa seguridade e integridade e a exixencia da posta inmediata en liberdade de todas e todos os activistas. O Estado de Israel leva décadas vulnerando os dereitos individuais e colectivos do povo palestiniano e practicando o colonialismo coa complicidade da chamada comunidade internacional. Rexeitamos con todas as nosas forzas este novo acto imperialista do Estado sionista e manifestamos a nosa total solidaridade co povo palestiniano. Galiza con Palestina. Palestina vencerá. Palestina vencerá.